Hoxe deron comezo os festexos de San Ramón de Bealo, que como cada ano contan cun programa do máis variado e para todos os gustos. Varios veciños e visitantes xa se achegaron a esta tradicional romaría que ten cento de anos de historia. A celebración do San Ramón de Bealo deu xa comezo no municipio boirense. Comezaron os festexos coa subida dos santos dende a igrexa parroquial ata San Ramón, e pola noite agárdase unha gran afluencia de xente, sobre todo da mocidade, que acude a verbena e acampa nas inmediacións da ermida. Mañá, día 31, propio de San Ramón, haberá misas e actuacións musicais durante todo o día para amizar as persoas que pasan o día en San Ramón con comida campestre. Varias persoas xa desfrutaron este mediodía das actuacións musicais e doutro tipo de actividades. Ai, moi ben, meu meniño, moi ben. A víspera sempre é moi bonita. Disfruto menos cos que veñen de fora. Porque claro, porque é o día de San Ramón, hai que estar a facer de comer, pero hoxe sí que disfruto todo o día. Se non comemos, non comemos, hoxe a disfrutar. A tarde de haber moito, agora solamente foi trasladar os santos da iglesia para arriba, para aquí, para a capilla. Disfruten das festas, que é a cousa mellor que poda haber, é disfrutar das festas. Este ano, os festexos de San Ramón incorporan algunhas novidades, como é a hora sen ruido que se vai fixar entre as 7 e as 8 da tarde do día de mañá, para que as nenas e nenos con autismo poidan gozar tamén delas. A concelleira de Turismo e Servizos Sociais, Marisa Collazo, falou sobre esta acción ademais da instalación dun punto violeta para loitar contra as agresións machistas. O espazo estará situado nas inmediacións do campo da festa, estará atendido por persoal especializado e fará as funcións de asesoramento e información, ademais de atención a posibles vítimas. Dentro da Concellería de Turismo pues, recalcamos que este ano vamos contar cun punto violeta e cun hora sin ruido para que os nenos bueno, podan acudir e disfrutar sin ningún tipo de problema e tanto hoxe que se empezará pola noite o punto violeta como mañán, durante a mañán e a tarde pues, van a ter ese punto de información e para prestarles axuda, información, que les intentar que non haxa ningún tipo de violencia machista e atender bueno, pues, a todos os usuarios. Vai a estar con ademais con persoal especializado, profesionales, e estarán tanto pola mañá como pola tarde atendendo aos usuarios. Por último, a concelleira trasladou a veciñanza e aos achegados o seu desexo para que poidan desfrutar desta tradicional celebración, declarada dende fai anos Festa de Interese Turístico. Pues queremos transmitirlle que se acerque a disfrutar deste, bueno, desta festa tan importante como é mañán o Día de San Ramón, con 250 anos de historia, con máis de 250 anos de historia, está dentro de 2007 declarada como Festa de Interese Turístico, e que bueno, pues é un día fantástico, como podes comprobar, cho de atraccións para os pequenos, de actuacións de baile tradicionais durante o día, a Comisión de Festas ten un cartel de orquestas moi bo, moi ben elaborado, e pulperías, e cho de atraccións e espectáculos para disfrutar durante todo o día.